Quen dera ser nao senlleira, naquel mar non presentido das xa mergulladas terras. Sen ceos, sen astros, sen vento, sempre a toa polas ondas, deitado no esquecimento. Nin andar nin desandar, nin ter outro coido acedo que leixarse ir polo mar. Quen dera ser nao senlleira, sen fito, estrela nin porto, ser eu a propia ribeira. Quen dera. A miúdo pensamos que a historia fan as guerras e as revolucións, pero iso non é de todo certo se o pensamos ben. Detrás do escaparate dos grandes acontecimentos, a historia vaise construindo caladamente aos poucos grazas ao esforzo de persoas xenerosas e comprometidas como a Fermín Bouza Brei, o autor deste poema. Seino, pode parecer un disparate pensar que son os poetas os que fan a historia, pero quizáis non o sexa tanto. Ademais, Bouza Brei foi moito máis que un poeta. Foi unha desas persoas que contribuíron a crear a nosa identidade común de galegos. Resúltame curioso pensar que hai uns 80 anos estudaba nesta Facultade de Xeografía e Historia da Universidade de Santiago, que entón era a Facultade de Dereito, sen sospeitar que un día ocuparía un lugar de honra nestes andeis. Probablemente sentaría nestas mesas ou percorrería estes corredores coa mesma intensidade con que hoxe fan os universitarios actuais. Como a calquera da miña xeración, eu estudiei na escola que Fermín Bouza Brei foi un investigador e un intelectual galeguista a quen se lle dedicou no 1992 o Día das Letras Galegas. Pero cando en 1919 chegou esta facultade para estudar Dereito, era tan só un mozo que, como a tantos outros, ansiaba transformar o mundo onde lle tocou nacer. A Galicia de entón era moi distinta, un país de campesiños e migrantes que comezaba a redescubrirse a sí mesmo gracias ao esforzo de persoas como a Vicente Risco, Lois Peñanovo ou Otero Pedrallo. Pero aquí na universidade, Fermín Bouza Brei atopouse con que Galicia quedaba fora das aulas, como se a nosa historia e a nosa cultura non merecesen atención dos estudiosos. Supoño que iso revolveu algo dentro del, porque pronto comezou a rodearse dun grupo de estudantes que, como a él, pensaban que é imposible construir o futuro dun país sen antes coñecer as súas raíces. Non me custa nada imaginalo paseando pola Rúa do Vilar ou no Café Español debatendo con paixón cos seus compañeiros. O caso é que aos poucos foi xerminando neles unha idea que terminou por converterse en 1923 nunha fecunda realidade, o Seminario de Estudos Galegos. Conteme, que era o Seminario de Estudos Galegos? O Seminario de Estudos Galegos foi unha institución fundada en 1923 por parte de alumnos universitarios apoiados por uns profesores que pretendía investigar sobre os aspectos máis diversos da realidade galega, tanto cultural como científica, como social, como xurídica. De modo que naceu cunha vontade de investigar a realidade galega que daquela non se facía na universidade. Quen o formaba? Inicialmente foron alumnos da Universidade de Santiago, o máis vello era don Fermín Bouza Brei, logo os había máis novos como Filgueira, como Lois Tobío e outros. En principio foron 9, despois ampliáronse. Podemos dicir que toda a xeración, nós, e a xeración discípula de nós, decir, os nacidos de arredor de principios de século, se incorporaron aos Seminarios de Estudos Galegos en grande medida. Incluso desde persoas como Castelao, a persoas como Camilo Díaz Baliño, Ramón Otero Pedrallo, Lois Tobío, como antes dixen, Antonio Fraguas, Sebastián García González Paz, en fin, moitos. Cal foi a súa trascendencia cultural? Creo que foi un instrumento fundamental, primeiro, para renovar os saberes e a investigación sobre Galicia. En segundo lugar, para darlle unha dimensión e un perfil nacional. É dicir, que facían as súas publicacións en galego, falaban en galego, tiñen un compromiso coa realidade política de Galicia. E, en terceiro lugar, foi un viveiro de onde saíron importantes dirixentes políticos ou culturais da época da República. Algúns deles logo morreron ou tiveron que ir ao exilio ou foron asesinados, outros continuaron. Non casi ningún do seminario tivo unha vida posterior ao nivel que debera ter segundo as expectativas, pero o seminario foi o que
o Centro de Estudios Históricos e Institución Libre de Enseñanza foi en España, o que o Instituto de Estudios Cataláns foi en Cataluña, é dicir, un modelo de modernización da cultura no primeiro tercio do século XX, en este caso da cultura galega. Cal foi o papel de Bouza Brei no Seminario de Estudos Galegos? Eu entendo que foi moi relevante, quase diría esencial, porque Fermín Bouza era o que tiña, digamos, máis idade, o que tiña un pouco máis de madurez, non? E logo procedía dunha familia tamén relativamente culta, e con interés por a cultura galega, e finalmente porque logo desenvolveu no seminario un traballo complementario do que viña facendo dun modo máis amateur a xente de Ourense, especialmente López Cuevillas. É dicir que realmente Bouza Brei introduceu a través do seminario moitas das técnicas e dos problemas e da xenda de investigación da prehistoria, da historia antiga española naquela altura. Neste sentido, os seus textos sobre os saefes e a fiolatría, as primeiras excavacións de campo, a súa relación con figuras como Luis Pericot, que foi catedrático na Universidade de Santiago, foron, creo que, esenciais para marcar unha liña de traballo dentro do seminario dedicada á arqueoloxía, a historia antiga, ás orixes de Galicia, en suma, non? Na revista Arquivos dos Seminarios dos Galegos, incluso en publicacións posteriores, está bastante ben reflectida este traballo concreto de Fermín Bouza Brei, que tuvo outros moitos, entre eles o de xurista, o de poeta, que foi un gran poeta. Otero Pedraio decía que Fermín Bouza era mestre nas dúas grandes ramas do saber, é dicir, na rama da investigación e na rama da creación. Iso foi Fermín Bouza toda a súa vida, pero nesta fase inicial de xuventude foi sobre todo no ámbito da investigación onde salientou. A actividade de Bouza Brei neses anos é asombrosa. Colabora moi activamente co seminario facendo investigación sobre prehistoria, etnografía, literatura, arqueoloxía ou arte popular galega. Participa en traballos de campo, cataloga xacementos, publica artigos na revista Nós, remata os seus estudos de Dereito con cualificación de sobresaliente e premio extraordinario, fai viaxes de investigación a Bretaña francesa e a Portugal, e aínda ten tempo no 1925 de publicar unha novela, Cabalgatas en Salnés, e no 1933 este poemario, Naos en Lleira, o que o converteu no iniciador do movemento lírico do neotrovadorismo, que supuxo a renovación da tradición poética medieval. Ben, ata aquí o que xa sabía, o que todos estudamos na escola, suficiente para converter a Bouza Brei nunha figura moi destacada da nosa historia. Pero hai outra faceta nel que resulta tanto ou máis interesante e menos coñecida, a súa vida profesional, o seu labor como xuíz preocupado por esta terra e as súas xentes. En 1929, Bouza Brei sacou as oposicións a xuíz de primeira instancia. O seu primeiro destino, por un breve período, foi Viella, no Val de Arán, pero no 1930 xa estaba aquí na estrada exercendo o seu labor. Era un dos xuíces máis novos de toda Galicia e ante el abríanse os auspicios dunha carreira brillante na que podía compaxinar a súa estrita profesionalidade cunha completa formación humana. Nestes vales e neses anos, as súas conviccións ideolóxicas e a súa visión social adquiriron unha trascendencia nova. Asumiu con naturalidade a súa condición de funcionario galeguista e fixo con reflexión sobre o seu traballo que mostran a súa íntima vinculación emocional con Galicia. Eu non sei ata que punto o xuíz debe enteirarse do folclore do pobo onde outorga xustiza, o que equivalería a coñecer o pensamento colectivo en que a súa función se move. O que sei por min é que sempre recibín auxilio en trances de dúbida do saber popular, como denominador común a todos os xusticiables nun medio tan denso en expresións gregarias como é Galicia. Tamén creo que ningunha lei debería afastarse, nin menos contrapoñerse, ao sentir da comunidade para a que se dicta, baixo ningún pretexto.
Pois non cabe descoñecer cantos legisladores de gabinete se negan a recibir o aire montañeiro que non chegue a través do filtro das súas últimas lecturas so pretexto de europeísmo. Para coñecer o pensar da comunidade galega no xurídico, o refraneiro é a fonte principal. Xa o ven, escritor e xuiz, unha combinación ben interesante, verdade? E que Bouza Brei, ademais de antropoloxía ou etnografía, preocupáballe e apaixonáballe o dereito, algo que converteu en parte esencial da súa vida. Podería falarnos destas preocupacións polo mundo xurídico? Como Bouza Brei era un sabio. Realmente era unha das persoas que en Galicia sabía máis de moitas cousas e de cousas moi difíciles. Pero a súa actividade, a súa profesión como xuiz, como magistrado e como abogado, levoulle a ter un coñecemento moi fondo da realidade social galega. Por lo tanto, el interesáballe moito o dereito vivo, é dicir, as prácticas xurídicas que el vía na sociedade galega. Iso interesáballe fundamentalmente. O dereito vivo, os usos vivos, a realidade social ten uns comportamentos xurídicos, maniféstase de moitas maneiras, entre elas dunha maneira xurídica. Por lo tanto, Bouza Brei por iso sí que tiña un interés fundamental, porque iso para ele entraba dentro do que era a etnografía. Entendía que todo iso era un corpus, digamos, de ideas, de experiencias, de situacións que entendían que formaban parte da realidade social galega. Que visión tiña do dereito consuetudinario galego? O dereito constitucional galego, bueno, pois claro, son, como todos os dereitos, empezan sendo constitucionarios e despois pasan a corpos xurídicos. Naquel momento non había este corpo, non había o apéndice que hai hoxe. Precisamente con base neses estudios que fixeron Bouza Brei e outros moitos, porque en Galicia hubo xente moi atenta, grandes xuristas, que se preocuparon destes usos, destes costumes, de todo isto, as experiencias de todo iso cristalizaron no apéndice de Dereito Galego que temos hoxe vixente despois de varias reformas. Pero a historia, esa historia de guerras e loitas da que falaba antes, todavía agardaba o seu momento, e cando este chegou, os seus efectos foron devastadores, como todos ben sabemos. O 18 de xullo de 1936 desatouse un pesadelo de morte, xuizos sumarísimos, asasinatos, fusilamentos, exiliados. En esas difíciles circunstancias, o novo xuiz da Estrada tivo que amosar o verdadeiro alcance do seu coraxe e do seu compromiso. Cando acudiron a él en demanda de auxilio, o xuiz ocorreuselle unha artimaña para salvar da morte a varios dos veciños. Así non lo conta o seu fillo, Fermín Bouza Álvarez. O meu pai, como era xuiz e estaba ao tanto dos manexos que se traíamos de Franco, enteirábase de a quen tiñan pensado pasear e antes de que o levasen dictaba orde de detención e metíao no cárcere. Pero os falanxistas decatáronse da súa manobra e intentaron tiralo do medio. En certa medida lográrono, pero ele xa salvara algunhas vidas. En 1937 foi denunciado, acusado de masón, galeguista e desafecto cos principios do movemento e apartado do seu posto. Non foi o único da súa familia. O seu pai, tenente alcalde de Vilagarcía, foi multado e o seu irmán Luís apresado no lazareto da illa pontevedresa de San Simón. Desde ese momento e ata 1952, o seu labor como funcionario público viuse constantemente dificultada por un réxime co que Bouza Brei nin podía nin quería contemporizar. Foi readmitido na carreira xudicial en 1939, pero as cousas xa cambiaran moito. Intentou manterse neutral no seu traballo sen renunciar aos seus principios, algo en verdade difícil naqueles anos de pedra. Exerceu o seu labor en Lleida, a Estrada, Santiago, Pontevedra, Oviedo, ata chegou a ascender a magistrado en 1945, pero a presión dos seus inimigos foi crecendo.
Bouza Brei era xa un intelectual moi respetado e recoñecido, membro da Real Academia Galega e da Real Academia da Historia, profesor da Universidade de Santiago, impulsor da sección de Arqueoloxía do Instituto Padre Sarmiento de Estudios Galegos e, sobre todo, un funcionario preocupado pola xustiza e un home íntegro. Demasiados motivos para que os imbéciles e escuros afectos ao réxime que lles permitía medrar o deixaran en paz. A envexa e o rancor aliáronse finalmente e terminaron por expulsarlle da magistratura en 1952. As intrigas e acusacións para desacreditalo e conseguir que o seu prestixio intelectual fose a menos conseguen o que pretendían, arredalo da xudicatura. En 1948 recibe a Cruz de San Raimundo de Peñafort, distinción que non gusta a moitos magistrados e menos aínda aos falanxistas. Os primeiros por envexa profesional e os segundos por se distinguir a un destacado galeguista. Ao final, presentan contra el unha denuncia non precisamente polo seu labor como profesional. Fermín Bouza Brei instalouse en Santiago nesta casa da Rúa do Vilar onde abriu despacho de abogado. Criticado e hipócritamente marxinado, dedicouse de maneira total á investigación. Dirixiu escavacións arqueolóxicas, publicou traballos sobre dereito, literatura, etnografía ou arqueoloxía. A figura do vello intelectual do xeneroso xuiz fíxose familiar no seu traxecto cotián ao Instituto Padre Sarmiento ou ao café onde se reunía con Otero Pedrallo. Fermín Bouza Brei faleceu o 11 de xuño de 1973 sen ver o final da ditadura que o lonxou da súa vocación xudicial. Compostela honrou o seu recordo adicándolle este parque onde eu agora me atopo. Son coñecidas as súas achegas á literatura, a numismática, a epigrafía, a arte galega, a historia, pero tamén, sobre todo, foi un defensor dunha xustiza enraizada no noso país e nas nosas xentes. Unha desas persoas que nos legaron o futuro e que construíron a nosa historia caladamente. Porque, como dicía Bertolt Brecht, hai homes que loitan un día e son bons. Hainos que loitan un ano e son mellores. Hainos que loitan moitos anos e son moi bons. Pero hainos que loitan toda a vida, e eses son os imprescindibles.